Levo traballando xa co peixe sola 6 anos. As dificultades de traballo é o mellor que un traballo bastante atado. Temos lonxas pola mañá, lonxas pola tarde, un traballo con frío, humidade. No traballo de redeira é bastante complicado porque tens que aprender. Traballamos ao aire libre moito. En época de campaña tens que traballar todos os días, é un pouco dura. Penso que aínda non está moi valorado tanto a agricultura como o resto de traballos que nos dá de comer. Pode haber un barco maravilloso, un patrón estupendo, pero como non hai unha redeira, penso que valdría de pouco. No sector lácteo, a muller sempre estuvo no segundo plano, pero creo que cada día se empeza a ver máis o seu papel. Son madre separada, teño unha filla. A muller parece que somos a máis delicada. O traballo duro levámolo nos, as mulleres, realmente. A maioría de postos de dirección en moitos viveiros están cubertos por mulleres. Queda que as mulleres animen máis a formar parte desas directivas, deses órganos do goberno das cofradías. Anduvemos un pasiño, pero creo que ainda queda unha boa andaña. Somos as mulleres as que tenemos que darnos cuenta de lo que valemos, de lo que queremos e de lo que merecemos. O traballo, sin dúda, é poder estar debaixo dos árboles, é poder estar en naturaleza. Para min, este traballo xérame moitísima satisfacción. A min encanta o meu traballo, eu non cambio o meu traballo. Gústame, a min gústame o campo.